Y feies matanza tamén. E feíamos a matanza, pois a matanza, o mellor o cuchino pesaba, aí sempre se diba, cando era das matanzas en casa sobra, e feían cuchinos de 20 y tantas arrobas que mataban. Tiñan ali unha, mai, aquela cudiña chirita de chorizos, de morcela. Pero como era? Explica aí como era a matanza. A matanza, matas o cuchinos, pois ya le empezas a quitar un magro pa un lado, un sangrentao pa outro, o que está gordo pa outro, pois ya acudías a calabaza e mezclabas as mantecas do cuchino, a partías tamén en cacho, e as tiñas ya nun barreñón. E cando tiñas ya a calabaza acudía, tiñas o probo así, a calabaza acudía pa un lado, despois o pan migabas, quitabas e no medio, aquí calabaza e aquí pan. E aquelas gorduras as habías derritido en nunha sartén grande ou nun cardeiro, e aquilo todo mezclaban, aquela calabaza con o pan, e aquilo era o probo das morcelas. Pois agarraban todo e o puñan a un lado da artesa grande, que son artesas grandonas, onde está lá arriba, e a puñan o probo ali. Espois xa o do chorizo, como nada máis leva os allos e o sal, pois aquel magro todo picaba a máquina e se sobaba o probo de chorizos. Se feía outro montón. E depois, con o das tripas, se feía o probo de boches, chorizo de boches. E da costela, pois tamén feían chorizo de costela, para cando divas despois pas hortas a Sanchal, pois le metías ali un cacho de costela, daquel chorizo, para comelos pois a mediodía, que se cortaba aquela grasa, que si agora ya non, pero despois había que levabas moitos homens para encantirar nas hortas. E feías a matanza e divas despois a enchela a matanza con as máquinas. Deban ser os 7 mulleres a picar os chorizos e as morcelas, e as colgaban despois no fogo. Se le feía o fogo para que aquel fumo secara a chacina. Se estaba o tempo nubrado, se podía poñer a chacina má. E entonces o mismo fogo é que te secaba a chacina. E esa era o ese de matar a de fe las matanzas. E nos digamos, pois pues, apartaban. A mañan ya hai que enche la matanza. Esta, lo oí da miña sogra, este montón hai que quedar todo para repartir. Pa fulana, pa mengana, pa tía, pa Petra, pa Juana, pa vidiña, pa outra. Dabas un montón, a que tiña un cuchillo pequeñino non podía dar porque non tiña, o donde se acaba. Si matabas un cuchillo, pero era que mataba os cuchinos tan grandes, tiñen moitas vacas e moitas cabras. E os cuchinos tamén grandes. E unha vez matei un cuchino de 22 arrobas e tuve que tirar to, filla. To se me perdeu, hasta o jamón. A chacina toa se que... Nin os perros querían os chorizos, nin as mortelas. E non sei que le pasou a aquela matanza que se perdeu toa. Unha probitina. La artesa, embaixo da artesa estaba unha mesa desa onde se poñían os cuchinos cando se mataban. Pois había que dir a revela lengua a Valverde, acá non había veterinario. E expuso, hasta que non te traían a lengua non podes desbaratar, e pois ya o día antes, ya has montado a calabaza, pois se te sella o cuchino má, mi queda dentro. Pois, se te sella pois o cuchino má con trinchina, ya non podes aproveitar aquela calabaza, pois esperei a que veña a lengua de revel, non? Pois un día foi a miña pura, e le dixo, eran viñan espois a un lugar e le dixo, de quen é esta lengua? Le dixo, miña, bueno, pois traela pa cá, si es tuya, traela pa cá, trae la lengua, esa non é tuya, se es del cerdo, pero iso, pois ya le dixeran a pura, de quen é esta lengua? Esta es esta del cerdo, moi ben dicho. A outra lo dixo, que era súa, pois traela, saca la lengua, si es tuya.